Canto en la boca, en el corazón tengo pena y no poca. Sí, checa, ven. Bueno, preséntate. Bueno, hola a todos, moitas gracias por vir, antes de nada. Gracias a ti, Xavier, por todo o papel que desenvolvestes hoxe, que a verdade é que estamos moi sorprendidos. Tamén moitísimas gracias ao Consello de Muxía, en especial á Consellería de Cultura, a Sandra, e sobre todo a Miriam Carril, que está aquí un pouquiño atrás, pero que foi a persona que se dedicou sobre todo de organizar isto, de chamarnos a nós, de falar, de organizar o acto. E un aplauso para ela, por favor, porque merece. Bueno, despois desto, nada, vamos presentar. Eu penso que a nós, máis ou menos, conocedesnos a nivel general, ou creo que aquí caras conocidas somos todos, pero por si acaso, pues, un saludo para Abel, que está aquí con nós, Xiana, e eu son Laura. Dito isto, vamos a empezar a facerche aquí unha ronda de preguntas. En primeiro lugar, Xavier abriu agora unha quenda de preguntas para que vos poderades facer cuestións despois. Nós imos volver a abrila outra vez, vale? Por si agora cando salgan algunhas preguntas que nos fagamos, vos surge aquí algunha inspiración e decides, pues isto quero preguntarlo porque... Entonces, que eso, que non cunda el pánico, que hai tempo. Nada, primeira pregunta. Actualmente estáse desenvolvendo como un fenómeno que está mesturando un pouco os rasgos da música tradicional con rasgos de música, non sei se chamala máis moderna, pero si mellor rasgos de outros territorios. Entonces, a primeira pregunta que nos temos é si ti consideras que, porque se estea fusionando eso, a música tradicional deixa de ter valor como tradicional, ou se no momento no que estes rasgos ou esta fusión empecen como a ter un papel menos visible dentro da industria musical, se ti consideras que a música tradicional tamén pode caer con eles ou non. Que se pode caer. Claro, caer no sentido de no momento no que estes ritmos empecen a, o mellor, desvincularse un poquinho máis, como unha especie de moda pasaxeira. Se a música tradicional tamén podería ter unha desvinculación un pouco máis. Cal era o teu nome? Laura. Laura. Bueno, primeiro estou maravillado polo sotaque o galego endémico de Laura, absolutamente entregado e enamorado a esa maneira de falar tan maravillosa. E o digo de corazón, porque unha das cousas que nos permitiu esta cousa de andar polas aldeas foi descubrir que somos un país que contén moitos países, moitos folclores diferentes. E coa fala tamén descubrimos iso. Así que consérvaia. A pregunta que me faz, a resposta é: o proceso é natural, absolutamente natural. É dicir, a música tradicional é un elemento vivo. Cando nós empezamos a ir a facer os traballos de campo, as grabacións, pensábamos que a música galega e que o baile viña nun códice escrito ou nunhas pedras filosofales, que era aquelo que había que bailar aquelo, tocar aquelo e xa está. E cando empezamos a ir ás aldeas, empezamos a ver a xente maior tocando, bailando, etc., nos démonos conta de que era unha materia viva, non? Que iba mudando. Aquela señora tocaba co puño, a filla xa tocaba coa man aberta, etc., etc. Entón, o proceso de mudanza é normal. Dende o meu punto de vista, é natural. É dicir, os tempos son os que son e a mocidade que fai agora mesmo que está inmersa o que está facendo música tradicional ou a xente que está na música profesional, é normal que beba desas fontes e as reconvirta e que sexan as músicas urbanas deste tempo que nos toca vivir, etc. Si estou de acordo contigo nunha apreciación que é a da moda, vale? Pero antes da moda xa existía, xa había bandas, xa había música, etc., etc. Entón, é probable que ese pico elevado de moda se acomode en algún momento determinado, que de todo eso que hai se reconvirta en outra cousa ou quede probablemente menos, ou que a moda como tal nos leve por outros camiños, pero son dos que pensan que a música tradicional e a música galega por extensión
está ben apuntalada, está construída sobre unha base tremendamente sólida, e eu creo que en ese sentido a pervivencia e a identidade non vai a sufrir en exceso, está fora de perigo en ese sentido. E a min, esta moda como tal, gústame. Eu prefiro que as rapazas e os rapaces que están na universidade abracen músicas urbanas que beben da música tradicional que abracen o reggaetón. Eu, honestamente, prefiro iso. Entón, eu estou feliz de que pase iso. A pesar de que eu veño do século pasado, como dio outro, a miña proposta é absolutamente acústica, en ese sentido, non electrónica ni nada, pero é normal. Eu teño 56 anos e os rapaces que están facendo música agora, que teñen 20 anos, teñen que facer música para a xente da tua idade. Así que me parece un proceso natural. Xocas, cala un pouco, home. Falas moito. Bueno, como xa sabemos, este ano dedícase as letras gallegas ás cantareiras, en especial, creo que son as 7 ou 6, a Eva Castiñeira, entre unha delas, que nos toca de cerca. Entonces, quería saber si ti pensas que hai un criterio concreto para escoller estas voces ou si botas de menos algunha voz que te inspirara ao longo deste tempo que botas de menos neste recoñecemento deste ano. Bueno, a mí non me matedes, non mo tomedes a mal. Eu xa me expliquei antes. É dicir, Eva, as de Cerceda, as de Mens, son merecentes exactamente igual que as das Pozacas, que as de Malpica, e igual que as de Verdillo, igual que as de Montemayor, e, por suposto, igual que as de Esgos, Monte de Ramo, todo o folclore que hai en Mondariz, toda a zona interior da provincia de Pontevedra, a zona da montaña de Ourense. Eu son incapaz de celebrar estas letras nominalmente. Para min é un premio colectivo, un premio a todas esas mulleres, porque sería absurdo, dende un punto de vista, poñer o foco solamente en nunhas. Non? Así que para min é un premio líquido, coral, colectivo. Bueno, quería falar sobre un tema que sobre, bueno, que eu sinto que desde a música galega como que sempre desde o asociacionismo, pois que se mirou moito cara dentro, cara ao noso folclore do noso territorio, máis dentro dos límites da Galiza. Mais últimamente tamén neste rexurdirse, se lle pode chamar así, do tradio ou nesta moda, por así decirlo, tamén están a rexurdir outras músicas de outros puntos da Península Ibérica. Ti mesmo na túa discografía, pois iso, tes charros que sonaban antes, ou música de outras partes. E a pregunta é se crees que o feito de que agora estean chegando estas músicas, non, está a cambiar o xeito no que percibimos o tradi, estamos comezando a velo desde unha perspectiva máis transversal, non, da cultura en xeral dos povos, pode ser que peninsulares, e non só o que ven sendo o tradi galego. É unha pregunta interesante. Eu creo que os galegos, que o folclore galego e que a xente que fai música aquí neste país, en clave tradicional, ten un ADN moi marcado, moi marcado. É dicir, a nosa música, o noso baile é moi marcante. E, ademais, e isto sí que o digo sin paixón, a circunstancia que se dá da cantidade de executantes e de xente que participa de xeito amateur no folclore no noso país non ten parangón en ningún outro lugar da península. Eso non é algo que diga eu como regalo. O falo mañá co Rodrigo Cuevas e Rodrigo xa me decía a min, joder, pero que vos dan os galegos? Ou Eliseo Parra, ou sempre chamou a atención a cantidade de xente que está inmersa aquí, implicada no folclore. Entón, independentemente de que en momentos determinados, eu, no meu caso, sempre tive querencia polas músicas transfronteirizas de territorios que non son máis ou menos cercanos, non? En parte porque, de alguma maneira, tamén se proxecta unha certa porosidade, non? Como esos folclores pasan dun lado da raya a outro.
Quer dicir, eu fixen versións de temas zamoranos, leoneses, asturianos, pero non fixen versións de temas do entorno mediterráneo, por exemplo, non? Entón, bueno, para min é moi natural. E eu creo, insisto, creo que a música galega en ese sentido é moi endémica, ten moito ADN, moito acento, non? E desprenderse dele é moi difícil, creo. Sería como desprenderse dese sotaque que tedes. Gracias. Entendes? É moi marcante. Ainda que quixeras falar dun xeito neutro, sería imposible. Non podes, non eres capaz. E a min teño un amigo que lle quero moito e que sempre me dixo: mira, Díaz, da igual, ainda que cantes boleros, notase o tufo tradicional por todas partes. E ten razón. E en realidade, creo que os galegos deberíamos darnos conta do que iso significa. Iso significa ter algo que nos fai diferentes, joder. É unha plusvalía, non é un problema. Moitas veces vémolo como un problema. E eu nunca o vim como un problema, non? Di unha amiga a que lle quero moito tamén, que se chama Sés, que seguramente a coñecedes, unha música extraordinaria, sempre que moitas veces lle di nas entrevistas: bueno, que este disco es un pouco máis de lo mismo. E dice: sí, porque yo tengo de lo mismo. E hai quen non o ten. Nós temos iso, témolo. Entendes? E entón iso nos permite viaxar a calquera lugar do mundo e ser diferentes. Entendes? Eu reservei para comer hoxe aquí un peixe, aquí en Muxía. Porque ese peixe que vou a comer aquí seguramente me vai a quedar aí no hipotálamo grabado de alguna maneira, un domingo de maio, o que fun tomar un peixe a Muxía. E vaime saber dunha maneira determinada, vou a lembrar esta conversa con todos vós, e outra cousa é comer nun McDonald's de Madrid, pero a mí non me interesa. A mí non me interesa en absoluto, vamos, non teño ningún tipo de interés en iso. Bueno, se tedes vos algunha curiosidade, por favor. E que ademais quero contarvos un conto antes de marchar, un conto moi bonito. Bueno, última miña, e depois van eles tamén. Veña. Xa medio contestastes antes cando che preguntei a primeira, pero bueno, che dan un pouco máis de caña. Nós, no momento no que supemos que ti ibas vir e que se nos dixo se podíamos facer unhas preguntas, xuntámonos os tres e puxámonos a falar. E surgiu un debate. Era que a nosa percepción é que normalmente hai xente que a hora de facer recollidas ou a hora de expoñer música tradicional intenta ver dentro das cantareiras como un purismo e unha fuente que non pode ser alterada, que non pode ser contaminada. E ti, xusto antes dixestes que a música tradicional evoluciona e as persoas tamén. Entonces, cal é a tua opinión, máis ou menos, sobre esta xente ou esta concepción da cantareira, por exemplo, como algo que ten que ser moi puro, cuns trazos determinados dunha zona, que non pode ser alterada, que non pode recoller outra, porque, por exemplo, cando se empezou a dar o luar, empezaron a ir as cantareiras ao luar, empezaban a verse na televisión, a ver unhas as outras, e collían rasgos, na radio tamén. Sí. Que opinas ti sobre iso? É unha pregunta moi interesante. Onte tivemos un concerto en Pontevedra e cando voltábamos no coche para a casa íbamos falando disto, precisamente. Porque en aquel momento se xerou unha polémica enorme en torno á exposición das informantes nun programa de televisión, co que significaba, non? Eu creo que foi positivo, fundamentalmente porque quedou recollido un patrimonio grabado dunha maneira profesional, digital, etc. Un patrimonio importantísimo para o noso país. Así que eu creo que foi algo moi enriquecedor dentro do meu punto de vista. Con respecto á primeira parte da pregunta, creo que habría que delimitar os obxectivos ou a función. É dicir, a función que desempeñaba o folclore en aquel momento, antes, non? Era a de que Morquintián, nin iba a ir a tocar a París de Noia, nin a Panorama, nin tan siquiera probablemente tiña un gaiteiro para facer a festa,
O sea, que tiñan que coller dúas pandeiretas unhas señoras e tocar para facer festa, joder. Ou era eso ou nada. É dicir, era un xeito de socializar, de divertirse, e era o xeito que aprenderon das súas mamás e das súas mamás, etc. O mundo cambiou a unha velocidade extraordinaria. Entón, sería impensable intentar manter o folclore en esa clave, non? Agora ben, eu creo que, por exemplo, as nosas foron grabacións feitas desde unha perspectiva amateur. Non foron grabacións feitas desde unha perspectiva científica, ni moito menos. Creo que debe de haber unha parte do folclore estudiada por esa vis máis científica e máis estudiosa en profundidade, etc. E a par diso, o que estou vendo é que o folclore continúa queimando etapas e viaxando nunha transformación permanente que é inherente á súa propia vida e á súa propia existencia. E que se acortáramos e nos quedáramos con esa foto primixenia daquel paisano ali, coas castañolas e tal, teníamos que construir unha vitrina, meter o paisano dentro na vitrina e velo desde fora. E xa está. E aí se quedaría. Por iso digo que a mí me parece que o que está pasando é maravilloso. E que despois, se eres un folclorista ou un estudioso, eu podo convidarte a que vayas ao Museo de Pontevedra, que é fantástico, e que estudies as vellas gaitas de Perfecto Feijóo bueno, e hai un montón de material folclórico escrito, cancioneiros de finais do século XIX, de principios do XX, no que podes alimentar de alguma maneira toda esa curiosidade. Pero que evolucione me parece ben, porque o contrario sería terrible, desde o meu punto de vista. E despois, as guerras folclóricas propias de si cambiou moito, cambiou pouco, si isto é así ou isto é así, a min non me influen demasiado. A min gustame ver a xente que non ten nada que ver co folclore tamén. De feito, nós facemos música, eu digo que fago música familiar. A min gustame que veñan as familias a escoitar a nosa música. Por exemplo, gústame que os horarios, así xa lle deixo a Sandra e un recado, gústame que os horarios dos concertos nos que nos tocamos sexan para a música, para os nenos, para os maiores e para as familias. É dicir, non me gusta tocar a 1 da mañá, nin ás 12 da noite. Non me gusta porque os nenos non van a poder vir. E os nenos teñen que de alguna maneira empaparse tamén desa música, non? E poder disfrutar esa música. No noso caso, hai propostas nas que está ben que toquen a 1 da mañá ou 2 da mañá, pero no noso caso, eu creo que formatos que funcionan de cine, por exemplo, é ás 12:30 da mañá facer un concerto familiar, acabar ás 2, ir a tomar o vermú, comer, marcharse para casa. Como aquelo de acabou o día, acabou a romería, ves? Esta xente ten que marchar. Un placer. Ustedes non son de aquí. ¿De dónde son? Sodes de Asturias. Primos hermanos, carai. Bueno, pues continúen caminando. Gracias a vos. Veña. Sorte no concurso. Veña, afinar ben, Relacionado cas recollidas, ti que tes moita experiencia en isto das recollidas, cando te encontras con unha copla ou unha recollida en castelán, acéptase tal cual ou intentase galeguizar un pouco, por así decirlo? Vale, hai dous planos, igual que lle decía antes a Laura, hai dous planos, un é o estrictamente científico folclórico e outra é o plano no que eu me manexo na actualidade, non? É dicir, por exemplo, no cancioneiro desbotei todo o cancioneiro que estaba en castelán por unha cuestión como diría, moi persoal, porque é meu e o fixen eu e o quixen facer así, é dicir, é absolutamente subxectivo nese sentido. E na miña carreira tamén, toda a música que, polo menos na carreira máis recente, e nestes 4 últimos álbumes, por suposto, toda a música galega está feita en galego ou traducida, etc. E a que non é así, pois é de fora, directamente. Vale? Este é un pouco a cousa.
Bueno, por último, queríamos che preguntar sobre o arquivo en xeral de todas as recollidas e últimamente falastes que estás a facer un proxecto moi chulo de divulgación nas redes na que compartes cousiñas do teu arquivo. Bueno, ao longo dos anos houve xente que tamén parte do seu traballo o compartiu ou cediu, como puido ser o caso de Doroté, non? Obviamente somos conscientes de todo o traballo que leva o feito de estar unha serie de anos. Xa te vexo ir. Sí, hai unha serie de anos recollendo e tendo que poñer medios económicos e que tamén está o caso de que hai persoas que se gañan a vida con esas cousas non na actualidade. É así. E que como crees que se debe afrontar todo isto de cara ao futuro? Si crees que haberá un momento chegado ao futuro no que ou se deberían ou se acabarán facendo públicos os arquivos? Ou como afrontas ti neste caso tamén personalmente? O primeiro que teño que decir ao respecto da tua pregunta é que hai unha irresponsabilidade manifesta nas administracións públicas. Irresponsabilidade manifesta. Antes de poñer o dedo acusatorio en calquera particular, hai que ter claro que igual que as administracións non deixan que caia a fachada da Catedral de Santiago de Compostela, nin que... Bueno, ese é un bo exemplo. Ese é un bo exemplo. Igual que non deixan que pase iso, non sei por que se abandonou a construción dun arquivo colectivo, común, do arquivo do país, que construe este país como tal. É dicir, non acabo de comprendelo. Non o entendo. É dicir, hai máis estudos feitos sobre os cabazos e os hórreos galegos e como se chaman en cada lugar, feitos por arquitectos, etc., que interese por parte das administracións públicas por ter un corpus ou todo cancioneiro compilado, etc., etc. Todas estas cousas que estamos facendo os particulares, facémolas de motu propio. Non houbo nunca un interese. Ti falabas de Doroté Schubert. Doroté Schubert fixo o seu traballo. Doroté Schubert era unha musicóloga suiza que veu a Galicia a facer os traballos de recollida, non? A facer unhas grabacións, non? Que se dilataron no tempo, non sei canto, non sei se foron 2 ou 3 anos, algo así, coa axuda de Antón Santamarina. 88? Do 78 ao 86. Bueno, dilatadas no tempo, non? Doroté non contou en aquel momento coa axuda da administración galega. Así que tiveron que pedir axuda, neste caso, unha entidade privada, que foi a Fundación Barriga de la Maza, para sustentar de alguna maneira unha pequena bolsa que lle permitira facer aquel traballo. Con eso respondemos a cuestión. Entón, a min que eu estou compartindo toda esa información e ademais moi gustosamente e que lle estou enviando, por exemplo, moitas das grabacións que ven, moita da xente que ve as grabacións na rede me escribe e me di: aquel dali é o meu bisavó, tal, non me poderías mandar toda... Eu mandolle toda a grabación, por suposto, non? Pero o que quero dicir é que me parece un pouco injusto, sabes? Sinalar a toda esa xente que individualmente se dedicou unha parte importante dos seus recursos económicos e da súa vida a facer esas grabacións cando non houve ningún interese por parte de ninguna administración, ningún, É dicir, mira, a Radio Galega ten unha unidade móvil, tiña unha unidade móvil, con todos os medios, cos medios máis maravillosos para facer unha grabación con unhas condicións fantásticas e maravillosas, non? Aquela unidade móvil estaba parada mentras nós andábamos con grabadoras de casete polas aldeas. E agora me estou poñendo un pouco serio. Claro, claro, porque, sabes, é dicir, é como se hai unha fochanca diante da casa dun veciño e a xente lle botaba bronca ao veciño, en vez de botar ao responsable do concello ou da diputación, sabes? E no noso caso pasa un pouco o mesmo. Creo que houve un abandono, unha irresponsabilidade colectiva, no abandono de un patrimonio, porque hai que pensar unha cousa. Moitas destas señoras as que gravábamos moitas delas gabábanse de poder estar cantando unha noite sin repetir unha copla. É dicir, cada unha delas é un cancioneiro en si mesma. Cada unha delas é un cancioneiro. A cantidade de material, bueno,
E lle prestou moita máis atención a Alfonso X sabio que todos os non sabios que vinieron despois. Que non lles importou nada. Ese é un pouco a cuestión. Pois, moitísimas gracias, No. Xavier. Fomos aí a picar con algunha, xa viste? Está ben, moi ben. E iso, e pola nosa parte xa acabamos. Supoño que podemos volver a abrir un pouquiño se alguén quere dicir algo a quenda de preguntas ou, Que hora é? ou xestionas ti.